Bonitísimo vai hoxe. Mira pra esta flor. Ole que recende. Hola, raíña, que tal estás? Queres xogar comigo? Raíña, non marches, anda, que quero xogar contigo. Raíña. Onde andas? Non me teñas medo, o único que quero é xogar contigo. Onde se metería? Raíña! Raíña! Andamos a xogar ás agachadas. Olga, Milo, pasou unha cousa espantosa. Que cousa, Rita? Mumu, que non apareceu pra comer a merenda. E iso que ten de espantoso? Pero, Milo, Mumu nunca na vida falta á hora da merenda. É como se un día pola mañá o sol non saíse. E aparte levo 3 horas en busca dela e non a atopo por ningures. Concordo en que hai un problema. Temos que ir na súa busca agora mesmo. Pero por onde a buscamos? Que cada quen a busque por un sitio distinto. Pero así imos tardar moito en atopala. Pra min que vai ser mellor que collamos o tren e así buscámola todos xuntos. Aí falaches, Milo. Pois veña, vamos logo. Amiguiños, hoxe tócanos coller o tren. Estamos todos? Pois ala, en marcha! Raíña! Se segues a xogar ás agachadas vai parando, porque eu estou cansa. Quen me mandaría meterme na fraga sen saber por onde vou? Paréceme que me perdín. Nunca máis vou ver os meus amigos. Pobre de min. Hola, becerriña. Por que estás tan triste? Porque me perdín na fraga. Vinte no xardín e quería xogar contigo, pero como marchaches pensei que estabas a brincar e ao ir detrás túa perdinme. Xa entendo. Pois tes mesmo un problema, e non é pequeno. Non é pequeno, non. Queres que che axude a saír de aquí? Xa me dirás como me vas a axudar. Non sabemos volver pra a casa. Sí, iso xa o sei. Pero buscamos o camiño xuntas. A min paréceme estupendo, maravilloso, unha idea abraiante. É un xogo. Por onde empezamos? Pois botamos a andar e xa verás como todo sae ben. Eu vou canda ti. Mumu, onde estás? Mumu. É mellor que toque o asubío do tren para que saiba que estamos aquí. Dubido que estea neste sitio. Suxiro que vaiamos buscar a outra parte. Tes razón, Alfred. Seguimos, amigos. Amarrádevos! Mumu! Mumu! Mumu. Ao mellor foi vivir coas ovellas e xa non a volvemos ver na vida. Non digas iso, Alfred. Seguro que a atopamos. Vós tranquilos. Levamos a camiñar unha chea de tempo e non vimos nada. Creo que xa case estamos, non te preocupes. Podo quedar a dormir contigo se non atopamos os meus amigos? Poder podes. Ben! Pero espero que che guste dormir na auga. O que? Dormir na auga? Eu prefiro dormir nunha camiña seca, non son unha vaca acuática. As ras adoitamos estar na auga e ás veces dormimos nela, pero tamén podemos dormir na terra. Habemos che atopar un sitio. Grazas, raíña. Ai, tamén estaría ben atopar algo de comer. Milo, toca outra vez o asubío. Mumu! Mumu! Andas por aquí? Paréceme que aquí tampouco está. Pois se non está aquí hoxe xa non a damos atopado. Vai ter que dormir á intemperie. Vai ser mellor volvermos á casa. Que é ese balbordo? ¡Ah! Os meus amigos andan en busca miña, ven! O balbordo vén de acolá. Anda, corre, antes de que marchen. Mumu, vas máis rápido se no canto de correr das chimpos coma a min. De acordo. Raíña, que marcha. Ai, ai, vai ti, que apuras máis e vas soa. Sigue o camiño que has chegar axiña. Adeu, raíña, grazas. Non me deixedes soa, esperade. Coitada, Mumu, vai quedar aquí soiña. Soidade, fame, frío. Agardade por min, non marchedes. Rita! Ai, para, que sentín algo. Ai, ai, ai. Rita, grazas por vir de rescatarme. Ai, metíchesnos un susto de medo, Mumu. Perdoádeme, amigos, non me volvo meter soa pola fraga, prométovolo. Quérovos moitísimo. Mumu. E nós a ti, Mumu.